Don Ramón Lorenzo é catedrático de Filoloxía e académico da Real Academia Galega. Estamos ante o mellor coñecedor da lingua medieval. O coñecemento da lingua galega medieval leva inexorablemente o nome de Don Ramón Lorenzo. É autor, entre outras moitas obras, porque é densísima, dúas obras que consideramos fundamentais. Unha é a traducción galega da Crónica General de la Crónica de Castilla e outra é a Crónica Troyana. Dúas obras cos seus correspondentes estudos e glosarios. Constitúen un traballo fondo, rigoroso e metódico, foito dunha ampla formación filolóxica. As súas fondas investigacións científicas, especialmente na época medieval da lingua, permitíronnos ir coñecendo as diversas peculiaridades e derivas que foron conformando esa especificidade e esa independencia do idioma galego. O nome do profesor Ramón Lorenzo, pois, está estreitamente vinculado á consolidación do galego como lingua moderna e de cultura. Foi cofundador do Instituto da Lingua Galega con don Constantino García, unha institución que formou a un importante número de filólogos e que hoxe precisamente conmemórase o 40 aniversario. Por este labor, como digo, denso de don Ramón Lorenzo, recibeu diversos premios aos que se une hoxe o Premio Trasalva que lle concede a Fundación Otero Pedrallo. Con el poderíamos falar de moitísimos aspectos da cultura galega, porque é un home que pertenceu ao grupo Brais Pinto, que estivo sempre nos momentos máis decisivos da reconstrucción da lingua galega. Non é alleo a publicación das normas morfolóxicas da lingua galega, que foron moi importantes para que no ensino os estudantes poideran ter un patrón lingüístico. Polo tanto, eu preguntaríalle ao profesor Lorenzo que nos diga cal foi o traballo desenvolvido polo Instituto da Lingua Galega nestes 40 anos. A verdade que o traballo que desenvolveu o Instituto nestes 40 anos é inmenso, empezando polo primeiro xa, porque o Instituto naceu co Galego 1, é dicir, co primeiro manual moderno de estudo da lingua, que tivo unha repercusión enorme, venderonse máis de 70.000 exemplares, que era unha cousa extraordinaria naquele tempo, e a partir dese momento fixéronse outros libros de Galego 2 ou Galego 3, xa se comezou a traballar de maneira continua no estudo da lingua. Fixéronse moreas de teses de licenciatura sobre recollida de materiais, de falas locais, fixeron teses de doutoramento sobre temas tamén de dialectoloxía. Aí está o Atlas Lingüístico, que é unha obra fundamental en varios volumes e que leva bastantes anos xa de publicación. Hai os estudos medievais, hai os estudos sobre a recollida de materiais que continuou constantemente, do galego vivo, en fin, son numerosos os traballos que se fixeron, a parte do traballo que se fixo na normativización, que creo que foi fundamental para a normativización do galego, o labor do Instituto. Tamén ao longo sobre todo nos primeiros anos, traballouse na administración, asesorando a moitas entidades que necesitaban asesoramento lingüístico, mesmo se fixeron cursos de lingua naqueles primeiros momentos para que os mestres pudesen ter algo de cultura galega, porque moitos deles non sabían absolutamente nada. En fin, resumir en poucas palabras o labor do Instituto custa traballo porque son moitos anos de traballo e de traballo intenso. Eu creo que efectivamente ese labor foi moi importante, porque se nos situamos no tempo, eu diferenciaría tres etapas neste proceso de reconstrucción da lingua, da normalización. Unha é o da preautonomía, que estivo salferida de moitos conflictos. Creo que os traballos do profesor Lorenzo foron fundamentais para arredar planteamentos que eran os que mantiñan un sector chamado reintegracionista,
que creou non poucos problemas, porque aquele debate que eu considero hoxe que foi inútil, innecesario, mancou bastante a un proceso de regaleguización no país. Logo hai outra segunda parte que ven a partir da Lei de Normalización Lingüística. Tamén esa etapa foi conflitiva, porque houve quenes se empeñaron en dicir que a lei non valía para nada, seguiron pensando que a Lei de Normalización Lingüística optaba por un modelo que era o do bilingüismo. Primeiro, hai que decir que a primeira etapa en que houve esas discusións sobre a normalización da lingua, ou normativización, como se quere decir, da lingua, eu penso que o reintegracionismo é a cousa dos mínimos inventada por señor Carballo Calero, fíxolle moito dano ao galego. Nun momento en que o galego entrou nas escolas e nos institutos por primeira vez, que non houbese unha unión, que houbese profesores que non seguían o que eles consideraban as normas do PP ou do AP ou do que fose, que andasen con estas diferencias, fixo moito dano, porque xa sabemos que a xente en Galicia, propios galegos falantes, estaban en contra da lingua, considerando que era unha cousa inferior, e se por enriba os rapaces se andaba con estas cousas de que un profesor explicaba dunha maneira, outro doutra, iso fixo moito dano. Na segunda época, claro, tampouco había moita opción. O castelán non o podíamos botar fora, o castelán sempre foi a lingua A en Galicia, entón nós o que tiñamos que conseguir era pouco a pouco meter o galego de alguma maneira. A convivencia das dúas linguas sempre estivo marcada polas tensións, pero houve algún momento en que esa tensión entre as dúas linguas tivo uns momentos prácidos, uns anos mainos, e agora avivouse outra vez o conflito, desapareceu a tranquilidade, e eu non sei se vostede pensa o que eu penso. Aquí, no fondo, hai un problema dunha estrategia equivocada por aquelas plataformas que estiveron monopolizando a lingua galega, non? Esa tensión foi tan grande, que normalmente, recollendo opinións doutros, diría que foron as causantes de que nacera unha fronte tan problemática como hai por aí, non? Que bipolarizou a situación. Si, supoño que sí. Por unha banda está precisamente, claro, os que defenden o galego, o bloque, falando claramente, teñen a súa propia maneira de actuar. Hai moita xente que está en contra precisamente desa postura radical que eles teñen. Por outra banda, claro, aquí en Galicia hai tamén moita xente que está totalmente en contra do galego. Entón, agora, desde que chegaron estes ao poder, ou un pouco antes xa, desde que empezaron en Madrid, porque en Madrid xa levan moito tempo falando en contra das linguas da península, e sempre a favor do castelán. Eu coñezo moitos lingüistas e políticos, abonda con ver a tertulias ou con ler xornais para ver as campañas terribles que se van en contra da lingua. Entón, aquí tamén hai, claro, xente que sempre estive en contra da lingua, que considera que a única lingua de Galicia é o castelán, pero o que máis amola é que esta xente que considera que eles teñen só dereito a falar en castelán e que queren só falar en castelán, falando do bilingüismo, pero para nós. É dicir, a nós que somos galegofalantes non nos permiten que nos expresemos únicamente en galego. A nós é que nos queren impoñer o castelán, pero eles non queren que se fale en galego, nin que se impoña o galego nas escolas e nos institutos. Pero sí, eu penso que a posición do nacionalismo galego moitas veces fixolle mal a lingua. Eu xa falei antes dos mínimos, todo o bloque andaba cos mínimos, e iso fixo tamén moito mal a lingua, claro, porque esa disociación entre unha normativa por unha banda da Academia do Instituto e outra despois a da Mesa pola Normalización Lingüística ou da Asociación Sociopedagóxica, como se chame, ou do bloque en sí, realmente para unha lingua é moi grave, non? Con unha situación en que nós por primeira vez temos a posibilidade de estudar galego e que haxa estes enfrontamentos entre os que teóricamente defenden a lingua, isto foi totalmente negativo.
Eu penso que incluso ese erro estratégico do nacionalismo galego é o ter centrado o debate no ensino e desinteresarse de outros sectores sociais neste país que había que ter incorporado. E eses sectores sociais no país foron espectadores dun conflito, dunhas leas que había alrededor da literatura, do ensino. Polo tanto, non se tenderon pontes con outros sectores fundamentais da sociedade que eran os que tiñan que levar pois, a lingua ao comercio, a lingua á empresa, a lingua a estamentos administrativos, judiciais. Non é ese un déficit que vimos arrastrando. Tamén é certo que a xente é moi reacia. Bueno, vos estades facendo desde hai moito tempo unha campaña para meter o galego en todas estas empresas e institucións, pero é difícil, porque todo está en contra do galego. Hai que ter en conta o que é a prensa, o que é a televisión, o que son todos os medios de comunicación. Non defenden o galego, non lles interesa o galego, están en contra do galego. Hai moitos xornais en Galicia que son totalmente antigaleguistas. Entón, claro, eso tamén se nota na sociedade, entón eso tampouco axuda a que as empresas pois poñan anuncios nos xornais en galego, claro, porque vendelles igual o castelán, non? Home, eu creo que sí, que había que facer todo o posible para que se incorporasen, pero de todas maneiras eu penso que onde se gaña hoxe, onde temos que gañar a batalla, se que podemos gañar algunha vez, é no ensino, porque, claro, se os rapaces no ensino se pasan ao castelán como se estaba ocorrendo actualmente, ese galego xa non volve máis. Antes tiñamos as aldeas que existían mayoritariamente e todo o mundo falaba galego. Cando era rapaz todo o mundo falaba galego, home, nas cidades menos, pero todo o mundo falaba galego. Pero claro, hoxe vas ás aldeas non existen, ou vas ás aldeas que están alrededor das cidades e xa a xente fala castelán. Entón, os nenos entran na guardería xa ou na preescolar aos 3 anos e a lingua pasa a ser o castelán, aínda que vayan ali falando galego, xa o pasan ao castelán. Entón, a batalla é na escola. Se na escola non hai maneira de que volva outra vez o galego, pois non vexo moi difícil, non? Eu creo que, non sei que opina vostede, pero falta unha pedagogía social alrededor da lingua galega para incentivala, para atraermos a moita máis xente ao seu uso e impedir desercións. En ese aspecto, eu pregunto, non hai nos sectores que din defender a lingua galega un grau de incoherencia entre o que se di e o que se fai. Porque un mira, temos traballado nese aspecto, os cemiterios do país e as lápidas están todas en castelán. Estamos facendo unha campaña alrededor da galeguización do viño e a xente no canto de preferir viños de calidade, etiquetados en galego, tanto lles ten. Hai xente que, sendo como somos un país de minifundio, pois non acude a notarías para facer o testamento ou calquer acto, calquer documento público en galego. Eso hoxe é posible facelo, non? Hai unha incoherencia entre o que se reivindica nas grandes manifestacións de defensa da lingua e o comportamento individual despois, non? Sí, é certo, claro, pero esa é a situación tradicional de Galicia, que non sei, habería que facer unha revolución ou empezar a guilloar a xente, porque non hai maneira de que responda. O galego sempre tivo en desconsideración a lingua, aínda que sexa galego falante, e claro, eso pasa incluso a xente que en principio está a favor do galego. Eu non sei que se podría facer, pero eu vexo moitos nacionalistas que ás veces incluso falan en castelán ou falan un galego macarrónico, claro, é que é unha situación que é bastante grave, non?
Non hai correlación entre o número de asistentes ás manifestacións últimas habidas na defensa da lingua galega e logo as manifestacións que na vida cotiá observamos, onde aí hai unha relaxación de actitudes, non? Eso é evidente. Pero tamén hai unha cousa que pasa en Galicia e que eu teño comentado xa máis dunha vez. Claro, o nacionalismo é de esquerdas, pero Galicia é un país de dereitas. Entón, a verdade é que nós necesitábamos, igual que hai en Cataluña, Converxencia e Unión, ou hai no País Vasco o Partido Nacionalista, nós necesitábamos un partido galeguista de dereitas. Eso non o temos, ni no imos ter, supoño. Entón, ese é o gran problema que temos. É unha eiva. E pasando a outro tema, vostede é académico da Real Academia Galega, unha institución que tivo os seus devalos históricos, pero que hoxe está moito máis presente que noutrora na vida cultural de Galicia, que ten moito máis interese e é moi puntual cando ten que definir unha situación. A Academia quedalle aínda moito por redefinir a súa función ou a Academia ten que ser unha institución preocupada nada máis pola filoloxía e polo cultivo da literatura? A ver, a Academia, claro, a Academia Galega naceu como unha academia de todo, porque cando se fundou tampouco había unha gran preocupación únicamente pola lingua e a literatura, ou tiña que ser pola historia, por todo, non? O normal é que fose que houvese unha academia da lingua, que potenciase, pois eso, o cultivo da lingua. Ora, eu tamén considero que o problema das academias non é ter en conta a lingua, pero é moi difícil. Nos na academia non podemos facer unha gramática. Hai académicos que poden facer, sí, gramática, pero realmente a gramática está facendo un equipo de fora, claro. Está Charo Álvarez, que é a responsable, pero o equipo son xentes de fora, porque nós tampouco podemos estar facendo unha gramática para a academia, cada un traballa para él, non para a institución. É distinto, por exemplo, na española, que teñen un dicionario do século XVIII, ou a gramática tamén do século XVIII hai gramáticas, entón é distinto. Agora, sí, eu penso que cada vez terá que facer máis cousas, e de feito xa se está tratando de facer o dicionario, xa se leva tempo facendo dicionarios, a gramática por fin estáse facendo, agora comezase coa onomástica, é dicir, que se vai ampliando pouco a pouco o campo de estudo e espero que se vá cada vez máis, claro. Pero contando sempre con xente de fora, claro, porque nós académicos non podemos tampouco facer todo iso. Non? Esa é a función que teria que ter a Academia, dinamizar os ámbitos da investigación e ter unha relación máis estreita pois con este tipo de institucións que hai no país, non? Porque eu creo que está moi dispersa e pouco nucleado, non? Todas as potencialidades que existen nestas entidades e institucións académicas. Non? Sí, é certo, sí. Vostede é un estudoso da linguaxe xurídica e está traballando na transcripción dos documentos atopados en Monte de Ramo, que van ser moi importantes para fixar unha linguaxe xurídica. Para cando teremos ese traballo publicado? Ese traballo está me toleando. Actualmente estou facendo a introducción, que é tamén moi longa, xa teño, que sei, unhas 400 ou 500 páxinas. A edición xa está feita. Home, eu quería que estivese neste ano xa, porque xa é demasiado o tempo de espera. Son documentos moi importantes, claro, porque a lingua xurídica medieval está aí metida neses documentos. Tamén eu publico todos os documentos do 13, do 14, do 15, porque no 15 hai moita documentación que cando se fan, sobre todo edicións feitas por historiadores, non publican os documentos, poñen documentos sumariados e non é máis. Eu publico toda a documentación, que é moi repetitiva, é certo, pero sempre hai fórmulas interesantes e hai veces fórmulas xurídicas magníficas, non? Que podrían valer hoxe a xuíces para facer tamén sentenzas, non? Precisamente a pregunta fagoa porque dende a Irmandade Xurídica Galega estáse traballando na ampliación dos usos do galego nas oficinas judiciais
É moi oportuna a publicación que vai ser inminente do dicionario xurídico polo Termigal. Eu supoño que ese dicionario xurídico recollerá bastante ben toda esa linguaxe que forma parte da tradición xurídica, non? Home, espera, eu non o vin, non sei como é, pero supoño que recollerá, non? Porque ademais é que na lingua medieval hai moitas formas xurídicas que son fundamentais e que poden valer para utilizar hoxe, non? Porque son as propias do galego, claro. Sí, porque ás veces o que se fan son documentos xurídicos en galego, pero con sintaxe en castelán. A fraseoloxía non se utiliza, cando se utilizábanse a fraseoloxía latina, non? Que agora estáse erradicando, pero era importante incorporar a fraseoloxía. Claro, é que ademais hai documentos medievais, sentenzas, por exemplo, de xuíces, que é unha maravilla. Eu lembrome unha feita por un tío de Diego de Muros III, do bispo Diego de Muros III, que é unha maravilla de ben feita que está esa sentenza, non? Eso está claro que podía valer hoxe, poñendo en galego moderno, podía valer perfectamente como sentenza. Sí, porque hoxe na fala popular os xustizables, xa sexa as testemunhas ou non que acuden a un xuizo, moitísima desa xente aínda ten na súa fala expresións que son moi acaídas e que moitas delas veñen do dereito romano, teñen a súa traducción ao galego do dereito romano, non? Bueno, pois poñemos logo remate a este parladoiro co profesor Ramón Lorenzo. Temos intención nos próximos parladoiros de ir entrevistando a outras personalidades coa finalidade de divulgar a mensaxe e o discurso da galeguidade, o discurso da normalización lingüística. Moitas grazas. Nada, eu desexo moito éxito e que ese parladoiro que teña moitos ointes, que triunfe e que faga todo o posible tamén para galeguizar Galicia, que boa falta fai. Moitas grazas.